enormemente chamativo que vostedes acuse a oposición de frivolidades e demagosia, de verdade. Si hai alguén que fixe unha intervención frívola e demagóxica, foi vostede. Mire, para empezar, nos agradecementos o sacrificio dos traballadores e traballadoras, cando non se lle pediu opinión e se lle impuxo uns recortes que arruinaron as súas vidas. Dos recoñecementos aos empresarios, ser aqueles que tiveron que pechar o seu pequeno negocio porque a Xunta apostou por outro tipo de negocios. E cando se fala do apoio aos sectores productivos, Luce Citroën, unha empresa que non é galega, francesa, lle recordo, e que si se fai aquí a K9 é porque hubo un recortes tremendos nos dereitos e nos salarios dos traballadores e das traballadoras da empresa. Eso é o que apoian vostedes. Esas empresas que manteñen o emprego a base de empobrecer os traballadores con axudas da Xunta de Galiza e con axudas do Estado e os traballadores cada vez máis pobres e en condicións máis precarias. Un gran legado do que realmente pode presumir é a súa política. Fala da Ardanza. A Ardanza que deixan vostedes para o próximo goberno, ou hoxendía, son 109.000 persoas paradas de longa duración, donde só 4 de cada 5 non cobran axuda, 1 de cada 5 cobra axuda nada máis. Un gran legado que deixan vostedes. Máis de 143.000 empregos destruídos na súa na era Feijó. Outro gran legado. 135.000 asalariados pobres, xente que traballa e o salario non lle dá para vivir. Míreme. E mire a cara a esos traballadores cando os mire por aí. Cando vaya a Citroën a pasear coa dirección, mire para os traballadores e agradeza e alí a súa pobreza que deu lugar a que vostede poda presumir neste Parlamento. Pero tamén fala vostede de formación, cando non hai plazas de formación profesional e menos para esos traballadores pobres que queren mellorar a súa formación para acceder a un traballo de maior calidade. Non hai plazas, non hai horarios para esos traballadores e traballadoras. Fala vostede da industria 4.0, pois la vamos a ter se non temos formación para empezar. E vostedes non invisten en formación. Tampouco fala nada do traballo da inspección de traballo. Deberían de poñer a inspección de traballo a perseguir o fraude na contratación, a que sigan a causalidade entre o contrato realizado e o obxecto da contratación. Deberían, se lle dixen, rematar coa discriminación de xénero no mundo laboral, porque se está na lei, non hai que facer nada máis que aplicar a lei. Fala dos autónomos, será desos autónomos que pechan os 6 meses de abrir o seu negocio porque non teñen axudas para manterse. Porque solo é propaganda o que dan, propaganda. Ninguna iniciativa para unir eso que tanto lle gusta das inercias e facer unha xenda que realmente, con toda esa xente preparada que temos intentando sair sola adiante, se podan formar cooperativas ou sociedades que vayan adiante na industria 4.0. Pero si fala de traballadores 4.0, eu supoño que non é só referido á formación, porque para ser un traballador 4.0 hai que ter un salario 4.0 e unhas condicións laborais 4.0. Aí non entra vostede. Porque, por exemplo, os primeiros que tiñan que ser traballadores 4.0 serían os traballadores públicos, os que vostedes teñen condenados á pobreza e a unhas condicións laborais precarias. Fala vostede de Alemania, como se nos pudéramos comparar, porque Alemania tamén é un país de microempresas, un país sin investimento público, un país onde se vive e se potencia o emprego precario para poder sair desta crise. E inda ven aquí a falar de internacionalización cando falamos de traslocación moitas veces, inda que vostede o niegue. Fala do sector naval, hai manifestacións, pero que fixeron vostedes po sector naval público? Máis que intentar cargarse FENE, porque é o seu último objetivo, pechar FENE como asteleiro. Non teñen ningún interese, por eso non apostan polo dique flotante e só o utilizaron como propaganda electoral. Non falou nada dunha tarifa eléctrica que beneficie a instalación de empresas en Galiza. Non falou nada de se a Xunta vai a priorizar ou non comprar produtos galego fronte a produtos estranxeiros.
Non falou nada da limitación das grandes superficies apostando polo comercio local que vende artesanía e produtos feitos en Galiza. Non falou nada da posta en valor do granito da lousa galega. Non falou nada da explotación racional do xeixo e o peche do seu ciclo productivo en Galicia. Non falou nada de apostar pola segunda transformación da madeira no noso país con calidade, innovación e diseño. Non falou nada da biotecnoloxía nin das tecnoloxías da información para facelas máis competitivas. E non falou nada dese acceso das PEMES e dos pequenos empresarios a proxectos de I+D+i. É dicir, viu usted aquí a facer propaganda electoral para a desgracia do noso pobo e da clase traballadora. Nada máis. Gracias, señora Martínez. Grupo Parlamentario Bloque.